Este é o polígono C de Meloxo, un dos máis grandes de Galicia. Unha batea é un artefacto flotante onde se colgan unhas cordas para poder cultivar o que é o mexillón. Isto empezaron alá polos anos 50, xente que deixou unha bolla, que veu como se lle pegaban os mexillóns, e dai dice que se empezou máis ou menos a primeira idea de que colgando unha corda eso iría crecendo. O que son os flotadores son vigas maestras, son esas que sujetan os flotadores, van por medio duns abarcóns amarradas de maneira que a mobilidade do flotador sea mínima, vigas de través, e despois os cancos, que son esas puntón máis finos, que é onde se sujetan as cordas, xa ves, non? Onde se amarran. Leva unha viga de amarre, está sujeta ao fondo por medio dun peso, un morto, chaman un morto, que é un bloque de hormigón de unhas 20-30 toneladas, proa é precisamente onde está o collar. Os látigos son estes, son unhas vigas que van por fora marcando os laterales da batea. Este no que eu estou apoiado é un látigo, xa vedes que é máis grande cos cancos, non? O encordado é poñer o mexillón na corda. Este é a rabiza, este é a corda. Ves que a corda é máis bronca para que facilite a sujeción do mexillón. Metíanseñe polo medio uns pauciños, non chamaban tarujos, palillos, para que o mexillón, como está todo sujeto na corda, pois que en eses pequenos tramos tuvera unha sujeción, non? Porque podía desprenderse. O mexillón, por medio do viso, que é un pelo que bota, que se sujeta á corda, entonces xa non necesita máis sujeción. Este é o viso, fanlle así, señoquitas, que ven do animal, do corpo, non? Cada zona pues, ten un nombre. En Valencia, por exemplo, o mexillón que cultivan tamén, pouca cantidad, pero cultivan, chamañe clóchena, la clóchena, pero é un mexillón. Que? Se é unha adorna polveira. Ben falado. Hai que metela na terra para que naza unha planta. Semente. Lévanse adornando os dedos. Anéis. Ves como sabes? Unha batea é un maravilloso invento galego para crear centos de miles de toneladas de alimentos e milleiros de postos de traballo directos e indirectos. Claro que todo este ben obríganos a depurar moi ben as augas que vertemos nas rías, porque unha batea filtra ao cabo de día unha cantidade enorme de metros cúbicos de auga. Un mexillón é pura proteína, pero tamén é proteína lingüística. En Ferrol, cando queren dicir que alguén ten o pelo moi negro, din, ten o pelo como o mexillón. E é unha boa observación. E cando un mariñeiro quere dicir que alguén anda buscando alimentos onde non os hai, di, mal lle vai ao raposo cando anda o mexillón. Se neste momento vostede está pensando, eu digo mal lle vai ao raposo cando ando aos grilos ou cando ando aos ovos, é que vostede é de terra adentro, como a min. Pero vostede fala dunha cousa poñendo diante o espello doutra. Iso é falar con metáforas, iso é falar con vontade de estilo. Se vostede fala así, fala con vontade de estilo. Vostede é literato, aínda que non o saiba, digo yo eu. A vos.